Animar as persoas a usar as bicicletas durante o mes de abril para que se converta nun hábito permanente. Ese é o obxectivo do programa 30 días en bici, unha iniciativa a nivel mundial que pouco a pouco se vai popularizando entre os pontevedreses. Sí, creo que é un movimento a nivel mundial, parte do que é o ecoloxismo, fomentar o uso de vehículos non motorizados, sobre todo de vehículos que non usan un combustible fósil, pero tamén de calidade de vida, de mellora do espacio público, de moitos valores. Imos por detrás do que son países como Holanda ou Dinamarca, pero estamos collendo carrerilla. Dentro deste programa, a Asociación Pedaladas está organizando diversas actividades abertas ao público que se levarán a cabo durante todo o mes. Nos o que facemos dentro do programa 30 de bici de promoción é axudar un poquinho a xente dando pequenas actividades. Ose mesmo temos unha saída á noite en recordo un ciclista falecido da cidade que se chamaba Jorge. Este domingo, día 14, temos unha saída que chamase as Flores de Primavera, que imos a percorrer os xardíns da cidade e o Pazo de Lourizán. Dentro do día 21 temos unha bicifestación onde todo aquel que queira vir pode facer unha saída en bicicleta dentro da cidade. Para o día 28 animamos as persoas a ir a botar en bicicleta. Aínda queda moito traballo por facer para que este vehículo se converta no medio de transporte principal entre a cidadanía, pero con esta iniciativa e pedalada a pedalada parece que a bicicleta vai encontrando o seu oco na cidade.